topedes todas ben. Boa da resposta a unha serie de inquedanzas que me trasladan en relación aos desafiuzamentos e situacións das inquilinas no estado de alarma. Neste vídeo respondo a dúas preguntas. Seguen vixentes os desafiuzamentos? Pois ben, non seguen vixentes. A actividade judicial está prácticamente paralizada e lo inclúe tamén os desafiuzamentos, así que non están vixentes. Segunda pregunta, que ocorrerá con eles en canto remate o estado de alarma? Pois ben, as familias en situación de vulnerabilidade ou persoas nesa mesma situación que non teñan alternativa habitacional, é dicir, que non teñan outra posible vivenda, poderán solicitar a suspensión do desafiuzamento ou lanzamento. Quen se consideran en situación de vulnerabilidade? Pois as persoas que quedaron no paro, afectadas por un ERTE, circunstancias similares que supoñan unha perda de ingresos por debaixo do límite establecido na lei. O límite establecido con carácter xeral son 1.600 euros mensuais. Establecese outra serie de límites ou baremos ou matices a ese baremo en función de distintas circunstancias, como nenos na casa, persoas con discapacidade recoñecida, persoas con parálisis cerebral teñan outro baremo específico, etc. Tamén se lle recoñece a situación de vulnerabilidade aquelas familias para as que a renda do aluguer máis os gastos dos servicios suministros básicos, luz, auga, gasol para a calefacción, supoñan un importe igual ou superior ao 35% dos ingresos familiares. Como se acredita esta situación de vulnerabilidade? Pois ben, a documentación que en principio xa nos parece evidente, non? O certificado do ERTE que te dá a empresa, a túa situación que acredita, a tarxeta do paro. En xeral son bastante básicos. O que me supón así, o que me parece máis problemático é que exixen o padrón de habitantes para acreditar que é a vivenda habitual e quenes son as persoas que conviven nesa vivenda habitual aos efectos dos límites de ingresos. Eu aí sí que observo que pode dar problemas porque hai moita xente que non está empadroada na súa vivenda habitual. Hola compañeiras, como estades? Espero que estedes todas ben. Neste segundo vídeo imos dar resposta tamén a estas cuestións relacionadas cos alugueres no estado de alarma. En concreto, que pasa se non podo pagar o aluguer? Podo solicitar suspensión ou reducción? Pódense modificar os prazos do contrato e deixar do piso antes do vencemento? E que ocorre se o contrato vence durante o estado de alarma? Pois ben, se non podo pagar o aluguer, sí que podo pedir unha suspensión ou reducción. Neste caso, vamos a distinguir si a nosa arrendadora, a propietaria da vivenda, ten unha consideración de gran tenedor. Gran tenedor son aquelas entidades bancarias, fondos buitres ou aquelas persoas que teñan máis de 10 vivendas en aluguer. Neste caso, deben aceptar ou ben unha reducción do 50% ou ben unha moratoria no pago por un período máximo de ata 4 meses despois de que se levante o estado de alarma, é dicir, durante todo o estado de alarma e ata 4 meses despois. Esas rendas que se deixan de pagar agora pagaránse despois en cuotas fraccionadas durante un período que vai ser como mínimo de 3 anos. Se a nosa arrendadora non é unha destas consideradas gran tenedor, pois debemos de negociar e chegar a un acordo. Que non se chega a un acordo, pois a única solución é que podes acudir ás axudas de financiación. Bueno, pódense modificar os prazos do contrato e deixar o piso antes do vencemento? Na teoría non, pero na práctica sí. Na práctica nunca se conceden as rendas que se xeran despois da entrega de chaves. Unha vez faise como un vencemento ficticio do contrato. En realidad non está así regulado legalmente, pero é o que se dá na práctica. Aquí o máis importante é que quede probado a entrega de chaves, para que quede probado cal é o momento en que se deixa o piso libre, o a arrendadora pode dispor del, e para que non se sigan devengando esas cotas de renda do aluguer.
E que corre se o contrato vence durante o estado de alarma? Pois ben, pódese prorrogar. Eso sí, é obriga da arrendataria solicitar esa prórroga e é obriga da arrendadora aceptar esa prórroga. E a prórroga vai ser durante un período máximo de 6 meses en as mesmas condicións. Isto é moi importante para que non te suban o aluguer. Tamén se poden chegar a outros acordos distintos. Por exemplo, mira, en vez de que me prorrogues 6 meses, prorrógame só 2, pero rebaíxame o 50%. Todos esos pactos teñen cabida dentro do marco do estado de alarma. En realidad teñen cabida sempre. Pero bueno, esa prórroga obligatoria de 6 meses están obligadas a aceptarla. Espero que vos sirva de axuda e convido-vos para os próximos vídeos. Unha aperta dentro do confinamento.